¿Sirvió aquello? Sí. Que o 35% das mulleres e homes que encabezarán candidaturas do Partido Popular no vindeiro 22 de maio o farán por primeira vez. É dicir, a renovación chega un 34,92%, por ser exactos, un 35% en números redondos, de renovación, estou falando en canto a cabezas de lista. Primeira vez que encabeza unha candidatura municipal das candidaturas do Partido Popular. É dicir, máis da terceira parte dos candidatos e candidatas que presentaremos. Por darles outras cifras, 110 novos aspirantes a ocupar as 315 alcaldías que se van decir o 22 de maio. Deses 110, e creo que un dato importante tamén, nas 7 cidades, 3, no caso das candidaturas do Partido Popular, o farán por primeira vez, é dicir, unha renovación nas cidades do 42%, casi o 50%. Decir que a idade media está en torno aos 47 anos dos candidatos e candidatas, o perfil de licenciado ou diplomado e a ocupación profesional son profesións liberais e por conta propia. Ese sería o perfil extraíndo unha media dos candidatos e candidatas que presentarán. Por darlle número de mulleres serán 37 as mulleres que encabezarán as listas do Partido Popular e decir que a porcentaxe se incrementa, a porcentaxe de incorporación de mulleres respecto ao total, sobre todo entre os candidatos que van a encabezar por primeira vez unha lista ao Partido Popular, co cal eu creo que se cumple esa intención que eu estou seguro que temos todos os partidos, e dende logo o Partido Popular Galicia tamén, de facilitar, canto máis mellor, incluso e especialmente encabezando as listas a incorporación das mulleres á vida política e a vida política en primeira liña. Partido Popular, perdón, polo retraso dun comité de dirección. Nos alegramos por ese cambio de criterio, porque creemos que é aceitado, pero, dende logo, o que non é de recibo é que se diga que unhas comunidades sí e outras comunidades non. Polo tanto, se insistirá dende o Goberno da Xunta de Galicia e tamén dende o Parlamento de Galicia a través das iniciativas que faga o noso grupo parlamentario, están as propostas de resolución, ademais, en que é necesario reabrir o proceso de transferencia de competencias a Galicia, solucionar ese pésimo balance achacable á falla de vontade do Goberno central respecto a Galicia a hora de transferir competencias, e agora que parece ser, aínda que motivado por favorecer a Andalucía, que sí que son viables os mecanismos que nos propusemos hai un ano e que se nos dixo que non, agora que está aberta esa vía, agardamos que ese compromiso que explicitou o presidente do Goberno, o señor Zapatero, hai meses no Senado, dicindo que estaba totalmente aberto a aumentar o autogoberno de Galicia e despois non demostrou en absoluto con feitos que aquela afirmación fora verdade. Esperamos que agora